eu, primero de nada, que creo que o motivo de lo que dices chaval, por ejemplo, de axuda, de bla, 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 bla. Eu ponho un ejemplo na nosa comunidade, temos a deuda e nos desdoamos os xuderes. Ahora, muchas comunidades de montes, pues, claro, que se gaña deuda desde o ano 43, que se asusten e non fajan nada, por ejemplo. Neste caso estamos falando de uns 80.000 euros. Unha comunidade de montes que ten uns ingresos anuales a millóns de 3.000 euros. Non hai un debate aquí ahora mismo, non? De como están as comunidades de montes ou non. Creo que todos diríamos, como moi firme, por exemplo, no caso dese escrito que ten Xosé, mandado todo para saber realmente. Bueno, pues eso, mandar escrito todos para que todos pudiéramos a vez e que os comuneiros ou as comunidades de monte non se preocupen tanto do que dio a gente ou a jefa de distrito da zona, porque é como do refrán, é dicir, que non fai a lei, fai a trampa, non? Entón, desde que se fai unha lei hasta que chega unha comunidade de montes, pasa por tantas mans que todo o mundo ten algo que dicir, que todo o mundo se quere algo do bolsillo. Entón, muitas comunidades de montes estamos pendientes do agente, de non sei que, de non sei canto, que sabes de lo mellor que min, por a edad que hai aquí, sabes de sobra como se actúan os montes. As cousas que non se tiñen que facer, sacas a madeira de onde non se tiñen que sacar, e os comuneiros non se nos axudan. Axúdaselle a empresa que se llama unha concesión para facer, dice esa señora, non? Para facer a obra de prevención que había que facer en mes de marzo, vamos a poñer, para facer unha na mitad de julio. Claro, se un comuneiro vai ao monte a rozar un camiño, bota o infantería de marina, porque non leva protector de chispas e pode prender un monte. Entón, centrando nesto, non se había que ahora multidebates, non? Pero centrándonos en que isto é un rubo clarísimo do noso monte, que se creo que todos a unha deberíamos que nos den as cuentas claras, porque a mí se calquera home destes que está aquí ahora mismo, pois ese é un carpinteiro que me pide unha factura e lle respondo os papeles que responde a xunta, pois non sei, mi avó dixía que se dá un gamotazo ou o que sea, porque é unha vergonza, é dicir, é unha vergonza, é un insulto á inteligencia das outras pueblos. É dicir, tiene un papel en blanco, podes escribir o que ti quieras, porque va a ser para todo. Pero, na práctica, ti vas a un monte, te das de conta que a maior parte das inversións son mentiras, que a veces son atropellos sobre o monte público, en outro caso, sobre enclaves de terrenos privados dentro dos montes comunales. Que de paso cortes a madeira, por todo demais. Vamos a ver unha pequena cousa, por que ven todo isto? Ben, porque o que di este home que están intentando dividirnos de alguma maneira e cansarnos. Entonces, si ti vas constantemente o mismo rollo, eso tal, que es un pesado. Entonces, o a gente, a jefa de distrito, como cobra de todos nós, que somos uns bailanos, da igual, vai cobrar todos os meses igual. Protestes, non protestes, fajas, non fajas. Pero a mí me gustaría como comuneiro que non sei a cantidad de comunidades que hai aquí ou non, pero ojalá que todas se den os convenios, que non teñan convenio igual, que axuden, que se pidan as cuentas, e que se pidan as cuentas de verdade, e que nos deixen de chulearnos. Por qué? Porque, oye, temos un monte comunal, eu sou unha persona xoven, eu teño jando no monte, intento vivir deso, como viviron meus abuelos, mellor, peor, a veces non se traballa descalzo no monte, gracias a Dios, podes traballar moi dignamente, non? Porque iso é outra cousa que se di muitas veces para a xente maior, iso ahora non se pode. Non. Pode vir a xente, das comisións que leva da empresa, de tal, de non sei que, de non sei canto, e a xente nova temos que ir a traballar a Suiza outra vez. Non? Nos ponemos de acordo con eso, non? Entón, a mí gustaría que as comunidades de montes, que nos uníramos, que pidiéramos papeliños claros a xunta de Galicia, que os pagamos todos, para o distrito, o gasoil do agente, eso pagamos todos. Entón, que nos unamos unha vez, que pidamos os papeliños que teníamos que facer, e ir con esto hasta a última consecuencia. Es decir, se hai que facer unha demanda que a priori sabemos que vamos a ganar a las agriculturas, o sea, intentemos que non, oye, no sé, sea moi caro ou que sea, no sé, se pode pedir o servicio jurídico que se faga unha estimación dejamos económica de canto vai sair eso e irnos veramente por ele para demostrar de alguma maneira que isto non é cachondeo. Isto non é cachondeo, non é cachondeo que se viene directamente a empresa e vai facer un servicio, en este
casa de monte, que va a desbrozar un monte, se vai directamente e filma, non sei que. E que che un trator de Lugo a Carnota a desbrozar, e o de Carnota que vai a Lugo a desbrozar. Eso sabedelo todos. Cando nas nosas comarcas hai tratores a jodernos. Porque, por exemplo, non se pode exigir a Xunta, nós, por exemplo, falamos na última reunión, porque non se pode exigir que dentro desas líneas de subvencións que pagamos todos, por exemplo, os que a empresa que poñan trator, pero que contraten o personal do pueblo, por exemplo. Todo isto é unha cantidad de atropellos constantes e constantes e constantes, que repito, non é o debate ahora mismo, pero si me gustaría, pues aquí estamos aquí, pues que estemos, que nos unamos, que nos deixamos de, bueno, cada comunidade de montes, para as súas cousas, pero este é serio. Este é serio que mañán veña a Finsa, mañá dice, que non se deixe ir por teu monte a contar 4 balas para poñer os tomates, así, con toda esta cara, que se demore, dixe. O político de turno, sea o da Javiota, o do Clavel, ou quen sea, tamén a mejor quen sea. Porque iso dixo máis un político. Os toxos non entenden política. Ni os toxos, ni o Jano, ni nada disso. Nós, somos unha xente que ten que gestionar para todos, e hai que exigir que nos gestionen para nós. Non para a Finsa, nin para ninguna outra empresa que tal. Se despois me dixe este hombre, pois, oye, se unha comunidade de montes ten unha oferta de 20 empresas e que convén, dale bola, parece. O que me gustaría é eso, que ilusionamos e en caso que sería interesante o tema dos servicios políticos, pues pedir de alguma maneira unha estimación de canto se eso e apretar a Xunta. Porque está claro que desde Santiago as nos montes comunales todos queren chupar. Todos. Os nosos. Os nosos polais que estamos por aí. Bueno,